que nos trae a todas aquí ao mundo virtual, con moita gana aí do contacto físico, pero xa que non se pode, pois aquí estamos e tamén vamos para adiante. O tema da pílula de hoxe é aos sistemas agroalimentarios locais, vale? E temos con nos a Xoan Carlos Carreira, Calín, a Nuria Alonso Leal e a Xavier Castro Pérez. Vale? Xoan Carlos, vou nos presentar como a todos, vale? E logo despois elas van facer aí a súa intervención. Pois Xoan Carlos Carreira, que todos coñecemos máis ben por Calín, é doutor enxeñeiro agrónomo e catedrático da Escola Técnica Superior de Lugo, da que foi director, sindicalista, político, vicerreitor tamén foi da Universidade de Santiago de Compostela, membro da Rede Revolta, colaborador de publicacións como A Nosa Terra, Vieiros, Praza Pública, entre outros. Dispón dunha ampla obra en galego, castelán e tamén traducidas ao inglés. Vou a destacar dúas por unha opción persoal, que no 2007 a pequena explotación agraria, residuo do pasado ou alternativa do futuro, e no 2012 a obra colectiva Agricultura Galega dende outra perspectiva. Nuria Alonso Leal vai a levar a charla que axudádeme, que eu te axudarei, vale, parte do equipo coordinador da Rede de Cidades pola Agroecoloxía, é licenciada en Ciencias Ambientais, experta en Xestión Territorial. Entre 2011 e 2015 foi xerente da Reserva da Biosfera dos Ancares Leoneses, colaboradora da Fundación Entre Tantos, donde centra o seu traballo na dinamización de bens comuns e de procesos como de ganaderas en red, especialista en procesos participativos e estrategias de comunicación para a sostenibilidade territorial, asesora de numerosas administracións locais e espacios naturais protegidos. Xavier Castro Pérez vai a levar a poñencia Nabo Naviza Grelo, Trindade do Galego, vale, catedrático de Historia Contemporánea da Universidade de Santiago de Compostela. O seu último libro é Servir o pan do demo, Historia da vida cotiá na Galiza, de Nigratea, Premio de Investigación Ferro Couselo. Ten no prelo neste momento un libro sobre o tesouro da enoloxía galega, o viño tostado galego. Bueno, non o dixen, pero Calín, a súa poñencia, ten o título de Cando a veciña coida de ti. Así que, pois, en máis, doulles paso aí para que estamos ansiosas de escoitalas. Empezas ti, Calín. Vale. Ben, escóitaseme? Perfecto. Vale. Pois boa tarde. Antes de nada, quero agradecer desde a distancia a vosa asistencia a este foro. Sin máis preámbulos, vou facer unha pequena introducción. Actualmente, a nivel mundial, semella que existe un consenso bastante amplio en considerar que a agricultura, especialmente aquela con sistemas de produción biodiversos, agroecolóxicos, familiares ou de pequena escala, é unha actividade que, ademais de produtos básicos, como alimentos, forraxes ou fibras, achega á sociedade outros servicios que son moi importantes, sin pretender ser extenso, por exemplo, a conservación da biodiversidade dos solos ou a produción dunha paisaxe de calidade. Algúns ou bastantes destes servizos son consustanciais á propia actividade agraria, prodúcense inseparablemente unidos á mesma. Feita esta introdución, vou empezar constatando que despois de decenios especializándonos no monocultivo do leite e no monocultivo do eucalipto e piñeiro, a realidade a día de hoxe é que a agricultura comercial deste país
é incapaz de cubrir as necesidades de alimentación da poboación galega. Algo habitual nas economías dependentes ou coloniais que dedican a súa produción agraria aos monocultivos exportadores. No ano 2013, Galiza necesitou importar produtos agrícolas e gandeiros por un valor de casi 730 millóns de euros. Por outra banda, si en lugar de unidades monetarias analizamos unidades físicas, é posible observar illadamente a situación de algúns produtos. Por exemplo, en Galiza a produción de cereais gran que está sendo comercializada apenas chega para cubrir o 5% do consumo que fai a poboación galega. Como consecuencia desta especialización productiva, máis do 90% de toda a superficie dedicada á produción agraria e forestal en Galiza está ocupada por cultivos forestais arborizados e polos cultivos destinados ao aproveitamento do gando herbívoro. Na superficie agraria e forestal deste país está se dando unha indiscutible concentración de usos, considerada unha das variantes do fenómeno mundial de acaparamento de terras, e que é debida, entre outras causas, a que os labregos e as labregas están desposuídas da propiedade real das súas terras, entendida como a capacidade de decidir precisamente sobre o uso que se lle dá ás mesmas. E isto, a súa vez, está provocado por distintos factores, entre outros, porque se aplican políticas agrarias favorecedoras desta concentración de usos, porque o sistema agrario e forestal galego está se impoñendo dende o exterior unha determinada orientación productiva, e porque os produtos comercializados son comprados únicamente por unhas poucas empresas. A produción dunha superficie que representa entre o 7 e o 9% de toda a superficie agraria e forestal destinada ás producións comerciais está sendo acaparada por unha soa empresa, a Celulosa de Pontevedra. E entre o 17 e o 20% desta mesma superficie está producindo únicamente para 4 empresas. Este modelo agrario, caracterizado non exclusivamente, pero si de maneira moi determinante, aséntase sobre unha estrutura agraria que non é homoxénea, nin na súa resposta a este modelo, nin a nivel territorial, nin no que se refire á tipoloxía das explotacións. En Galicia pódense observar distintos tipos de explotacións que están claramente diferenciados na súa orientación productiva, na súa estrategia de conservación ambiental e na dedicación ao traballo agrario, entre outras características. Simplificando moitísimo, podíamos identificar, por unha banda, as explotacións consideradas máis profesionais, que maioritariamente teñen unha orientación productiva gandeira, especialmente leiteira, e, por outra banda, as pequenas explotacións familiares, as que tal vez deberíamos volver chamar casas de labranza, que eu considero igualmente profesionais, e as que o profesor Oliveira Baptista cualifica de explotacións territoriais, porque están implantadas no territorio, cumprindo diferentes funcións para cada unha das distintas persoas que forman parte da familia, traballen ou non traballen na explotación. Non hai dúbida de que tanto un tipo de explotación como outros son moi importantes no noso sistema agrario, pero non hai que esquecer que cada un deles ten un papel diferente neste sistema. Xa hai quen analizou e sigue analizando as explotacións consideradas máis profesionais, pero non acostuma a ocorrer o mesmo que as casas de labranza. Así que eu voume a centrar nelas. As casas de labranza son as principais responsables
de que o espacio rural estea ocupado en maior ou menor medida, xestionan a meirande parte da superficie agraria e achegan á sociedade moitos dos importantes servizos dos que falei anteriormente. Neste momento vou facer un inciso que creo que é interesante facelo, que despois volverei a enlazar co que estaba falando. Dentro do colectivo de persoas que viven no medio rural e además teñen un traballo remunerado, apenas están traballando oficialmente, están ocupadas oficialmente no sector agrario, unha porcentaxe que pode oscilar entre o 18% e o 28%, mentres que entre o 72% e o 82% restante traballan noutros sectores productivos, os servicios, a construcción, a industria ou a pesca. Estas persoas, se cada teñen o seu centro de traballo habitual nos núcleos urbanos, pero no medio rural teñen a súa residencia, non están alleas nin á actividade agraria nin á xestión do territorio. Practican unha agricultura considerada non profesional que se pode cualificar de distintas maneiras, periurbana, urbana, a tempo parcial, pero a que en todo caso a FAO lle concede unha grande importancia porque se estima que pode estar producindo entre o 15 e o 20% dos alimentos producidos en todo o mundo. O que vou dicir a continuación pode dar unha idea da importancia que ten este tipo de agricultura en Galiza. As 7 comarcas que teñen por cabeceira algunha das cidades galegas teñen unha superficie agraria que sumada tan só representa o 15% do total de Galiza. Non obstante, nestas 7 comarcas, no seu conxunto, cultívase alrededor do 30% das hortalizas e froiteiras que se cultivan en todo o país e o 21% do viñedo. Volvo a enlazar agora co que estaba dicindo sobre as casas de labranza para afirmar que tanto a produción agraria destas casas de labranza como a produción da agricultura considerada non profesional a que me acabo de referir teñen como principal obxectivo alimentar as persoas máis próximas, fundamentalmente a través do autoconsumo e o comercio local. Calquera das dúas opcións é moi interesante e eu a continuación vou falar delas. Eu considero que hai que apostar decididamente polo comercio de proximidade e hai que facelo desde o meu punto de vista polos seguintes motivos, entre outros. En primeiro lugar, o comercio de proximidade está en simbiose coa agroecoloxía. Da agroecoloxía e da súa importancia vos seguramente coñecedes moito máis do que eu podo falar agora aquí. Polo tanto, voume limitar a reproducir unhas palabras do que foi relator especial das Nacións Unidas sobre o dereito á alimentación, Olivier de Schutter, que di: a agroecoloxía realmente ten sentido común. Significa entender como traballa a natureza para reproducir o seu funcionamento natural e así reducir a dependencia de insumos externos. A agroecoloxía preserva a capacidade para alimentarse das xeracións futuras. Eu considero que existe simbiose porque o comercio de proximidade nútrese da produción agroecolóxica na medida hasta onde é posible e, a súa vez, a produción agroecolóxica comercialízase ou debería comercializarse a través do comercio de proximidade. En segundo lugar, o comercio de proximidade evita en gran medida o transporte de alimentos, que está causando un impacto ambiental moi considerable a nivel mundial. Tamén contribúe a limitar os desplazamentos de automóbiles particulares,
porque mentres que para ir mercar a unha gran superficie habitualmente utilizamos o coche propio, as pequenas tendas de barrio e os comercios locais que se celebran en núcleos urbanos casi sempre se pode ir camiñando. En terceiro lugar, o comercio de proximidade influye positivamente na calidade da dieta, porque é capaz de responder á demanda de produtos de temporada que xa existe en Galicia e mesmo pode impulsar. Eu calculo que, mentras no conxunto do Estado español o consumo de hortalizas frescas en temporada representa alrededor do 43% do consumo anual das mesmas, en Galicia ascende ao 51%. E, en cuarto lugar, o comercio de proximidade contribúe a cumprir un obxectivo que empeza a ser importante, reducir o desperdicio de alimentos. Consígueo, entre outras razóns, porque moitas casas de labranza manteñen aínda en maior ou menor medida o sistema productivo tradicional que é moi eficaz, moi eficiente, mellor, porque apenas se desperdician os produtos que se obteñen. Aqueles que non son aptos para, ou axeitados para o consumo humano, utilízanse para alimentar a pequenos animais que posteriormente servirán para nutrir de carne, ovos e demais a dieta familiar e ao comercio local. Inda que se utilizan distintos criterios para definirla, na maioría das ocasións a comercialización de proximidade defínese en función das distancias que teñen que percorrer os alimentos para ser consumidos. En sentido amplio, enténdese como comercio local aquel que se dá na localidade e no seu contorno máis inmediato. A pesar de que este termo é algo ambiguo, eu creo que en Galiza este contorno máis próximo sería asimilable á comarca natural. Pois ben, aproximadamente o 70% da xente que vive en Galiza, alrededor de 1.900.000 persoas, poderían abastecerse de hortalizas dentro da comarca na que residen. Refírome, claro está, ás hortalizas que se cultivan e producen aquí na nosa terra. E, ademais, aproximadamente 1.700.000 persoas, o 63% máis ou menos das que habitan neste país, tamén poderían abastecerse de patacas dentro da súa propia comarca. O 94% das comarcas galegas dispoñen de máis superficie agraria da que se precisa para cubrir as necesidades de alimento da súa poboación residente. Tan só, casi me perdía, tan só 3 comarcas teñen menos superficie da que sería necesaria para conseguir este obxectivo. Son as comarcas de Vigo, da Coruña e do Morrazo. Os principais problemas de autoabastecemento a través do comercio de proximidade poden xurdir nas aglomeracións urbanas. Para analizalas, algúns autores e autoras utilizan o método das vacías alimentarias. Zunker e Campbell definen a vacía alimentaria do seguinte xeito, que vou ler para non equivocarme. É a área xeográfica na que os alimentos se producen e consumen e na que se dá unha sinerxía entre a sustentabilidade do agroecosistema, a economía rural e a seguridade alimentaria.
Neste sentido, acostúmase considerar comercio de proximidade aquel que se dá nunha vacía alimentaria que ten un radio de 100 km como máximo. Aplicando esta metodoloxía a Galicia, vemos que en todas as vacías alimentarias das aglomeracións urbanas deste país existe suficiente superficie agraria para alimentar a poboación que vive nelas. Por exemplo, a vacía alimentaria da aglomeración urbana de Coruña e Ferrol ten 174.000 hectáreas de superficie agraria máis das que serían estrictamente necesarias para cubrir o consumo de alimentos das persoas que residen nela. Moitas das necesidades de alimentos son cobertas a través da produción das hortas familiares e a que está catalogada como de autoconsumo. Esta produción, no caso de certos produtos, como poden ser as patacas, tomates, leitúas ou pimentos, as hortas familiares poderían estar achegando como pouco a metade do noso consumo interior ou tal vez máis. As hortas familiares e as explotacións de menos de 10 hectáreas obteñen máis do 60% dos alimentos para consumo humano directo que se colleitan en Galicia. Esta produción, se cadra por ser maioritariamente froito do traballo das mulleres, permanece invisible para unha gran parte da economía, da política, da técnica e da sociedade en xeral. E iso a pesar da súa importancia absolutamente crucial no suministro de alimentos. Perdoa, Calín, quedanse 2 minutiños, vale, para rematar. Ben, semella, pois, que no asunto do comercio de proximidade, se temos algún problema, non é de produción, algunhas excepcións en algúns cultivos como os cereais gran, senón máis ben de comercialización. Unha comercialización que se fai de distintos xeitos que podemos sintetizar en 3. O primeiro serían os mercados locais, especializados ou non. O segundo serían as tendas de consumo responsable. E o terceiro sería a chamada comercialización de contrato por contrato ou comercialización apalabrada, que se cadra é o mellor termo para aquí, para Galicia. É posible que haxa formas de comercialización distintas que sexan combinación de algunha das anteriores ou incluso totalmente diferentes. Pero en calquera dos casos o problema é o mesmo, como conseguir un precio que sexa xusto para quen produce e ao mesmo tempo que sexa axeitado para que todas as persoas que queiran podan consumir estes alimentos de calidad. Eu só coñezo 2 maneiras de conseguir isto. Ao mesmo tempo remunerar o beneficio que representa para a sociedade que dispoñer de alimentos saudáveis e nutritivos e tamén dos importantes servicios que lle presta a agricultura, dos cales falei na introducción. Unha delas consiste en incluir esta remuneración no prezo dos produtos que se venden e a outra en que a sociedade, mediante os mecanismos que se estimen oportunos, remunere directamente e ao marxen dos produtos que se venden os beneficios que este tipo de produción e comercio achega a toda a humanidade. Desde o meu punto de vista, acadar un precio xusto e axeitado para as distintas partes que interveñen nas tasacións do comercio de proximidade debería ser un compromiso de toda a sociedade. E isto sería moito máis viable se a agricultura, sobre todo determinados tipos de agricultura,
fose considerada un servizo público. E esta afirmación hai que facela de forma máis contundente ainda para o caso da agroecoloxía. Así que, pois, eu xa vou rematar dicindo que a agroecoloxía debe ser considerada dende xa un servizo público. Nada máis. Moitas grazas outra vez, neste caso, pola vosa atención. Bueno, en primeiro lugar, moitas gracias por convidar a Rede de Cidades pola Agroecoloxía a este foro. Agardo axustarme ao tempo, se me desmadro me dicides, bueno, agardo que vos podades facer unha idea de que falamos cando falamos dunha rede de cidades vinculadas á agroecoloxía, non? Que a veces parece que falar de cidade e agroecoloxía é como distorsión. Vou abrir unha presentación, pero bueno, por contextualizar un pouco o nacemento desta rede, como dixeron na presentación, eu formo parte da Fundación Entre Tantos, é unha entidade cuxo eixo fundamental de traballo é a participación social para a incidencia en políticas ambientais e de sostibilidade. Isto facémolo a través de diferentes liñas de traballo que, bueno, que podedes ver na página web entretantos.org. Por aí, polo ano 2016, encargáronos dende o Concello de Zaragoza a creación e impulso dunha rede de cidades, unha rede europea de cidades pola agroecoloxía. Comezamos a facer contacto con diferentes cidades que estaban sendo pois bastante innovadoras e pioneiras na posta en marcha de políticas alimentarias locais cunha perspectiva agroecolóxica no terreo urbán. Bueno, neste proceso de tentar construir esta rede, o que detectamos ou o que nos pedían un pouco as cidades que contactamos dentro do Estado foi a creación dunha rede a nivel estatal. Había unha necesidade, unha demanda daqueles concellos que estaban dando pasos para desenvolver políticas alimentarias urbanas e poñer en marcha proxectos cun enfoque, bueno, cunha mirada agroecolóxica, non? En toda a cuestión alimentaria, pois había necesidade como de falar, de xuntarse, de intercambiar saberes, experiencias, dúbidas, forzas tamén, poder xuntarse tamén para facer algún tipo de incidencia a unha escala superior. Bueno, había como esta inquedanza primeira antes de ir a Europa, ¿no? Que era moi interesante, pero era como, bueno, temos territorios máis próximos dos que podemos aprender tanto ou mellor porque as condicións ás veces son máis similares e temos o desexo de xuntármonos, non? Entón, bueno, este era un pouco o caldo así de cultivo. Vou compartir unha pequenísima presentación un pouco por apoiarme así en 4 diapos. Bueno, como dicía, no 2015 parecía que había como, abriuse como unha ventana, unha fiestra de oportunidade, non? Había como, bueno, un cambio nos gobernos locais, había unha situación crítica sen resposta xa herdada de décadas anteriores, había unha necesidade de novas ideas, bueno, este era un pouco o contexto que, digamos, era favorable pois para dar resposta a esta demanda que íbamos detectando tamén no 2016, non? Estaba o Pacto de Milán, que era así un marco como sólido, internacional, bueno, con certa proxección e forza, había cidades adheridas a este pacto e
e vimos tamén a oportunidade a través da Fundación Daniel e Nina Caraso de ir dándolle forma a todo isto, non? Que vos vou comentando. Así, en 2017 se fai unha primeira asamblea con unha serie de cidades, como dicía, dentro do Estado, bueno, se chega aquí despois de un pouco da discusión de por que a rede, para que debería servir, como imos a funcionar, etcétera, etcétera, non? Estes 3 anos han sido anos nos que afortunadamente dende o principio lle dimos sentido á rede e actividade. Dende o inicio houbo estes encontros, estes intercambios de experiencias, estos diálogos e cooperación, pero ten sido un traballo bastante profundo e forte e burocrático no que ten sido a conformación da rede, que ao final é unha asociación de concellos. Bueno, despois explicaríovos un pouco máis a estrutura e a todos os órganos que acompañen, pero bueno, non, como podedes imaginar, non é sinxelo, non? Cando se trata de administracións locais e demais, pois alcanzar tamén unha asociación non é tan fácil. Así que a primeira asamblea formal e oficial tiña detrás xa un recorrido de encontros e discusións onde, bueno, así, grosso modo, por dicilo así moi simplificado, os obxectivos eran un pouco estes, non? Por un xeito, poñer en valor e avanzar na innovación das políticas alimentarias locais, sensibilizar neste sentido a nivel xeral, tamén poder facer incidencia política, como dicía, en escalas superiores ou competentes na materia, poder facer este intercambio de experiencias, este falar de ti a ti, cando, bueno, no papel que o sostén todo escribes deseñas unha serie de, pois eso, de liñas de traballo, de proxectos, de accións e demais, e despois atopas con, bueno, pois coa burocracia, coa intervención, coa rigidez normativa, bueno, con vacíos, co descoñecemento, porque a veces o que pretendes pôr en marcha pois que é a primeira vez que se fai. Entón, bueno, había tamén a necesidade isto, non? A nivel de técnicos e de técnicas de poder encontrarse e dicir, bueno, como estades vos facendo isto? Nos empezamos por aquí, aprender unha das outras. Non me quero así meter en cousas que podedes ver na documentación que hai na página web, os estatutos, ou hai, bueno, temos un regulamento de réxime interno e demais, pero bueno, dicir que a estrutura un pouco hai unha xunta directiva que está un pouco para as decisións máis que requiren máis urxencia, e despois está a Asamblea Xeral, onde forman parte todas as cidades adheridas, e actualmente temos 22 adhesións formais e outras 20 entidades locais que están participando e que moitas están a medio camiño de adherirse e outras están todavía pois aí un pouco satélites, pero participando. Moitas destas cidades, por suposto, son signatarias do Pacto de Milán e bueno, estamos en contacto con todas elas, non? Con todas as que asinaron e non están todavía adheridas. Como dicía, un pouco o que se pretende coa rede é abrir e soster un novo espacio político na xenda local en canto a alimentación saudable e sostible. Había espacios de cooperación entre iguais, a coproducción de política pública, fomentar a investigación e as relacións internacionais, promover a innovación en todos os sentidos e a articulación en rede. Este é o cadro así que máis me interesa que vexades e que un pouco máis o que é a organización e tamén o contido da rede. E vai me axudar a explicárvolo mellor.
Como vos dicía, hai unha asamblea xeral formada por todas as cidades membro. Bueno, teño que dicir que empezou sendo Rede de Cidades pola Agroecoloxía e agora estamos debatindo como cambiar o nome, porque había hai unha clara visión, non, por dicirlo, nomealo de algún xeito, de cidade-rexión, de entender que as relacións entre o urbán e o rural teñen que ser outras en xeral, en especial alrededor da alimentación, co cal se hai adheridas tamén moitos municipios pequenos, algunhas entidades supramunicipais, e hai tamén pois, este traballo un pouco en conxunto e coas dúas voces e visións. Entón, esta Asamblea Xeral, con todas as entidades locais, hai un Consello de Organizacións Sociais para incorporar as aportacións dos movimentos sociais, que é fundamental, non solamente polo papel que xogan nas políticas alimentarias locais, pola súa actividade, pola súa capacidade operativa, pola coherencia de implicar aos movimentos sociais no discurso e no deseño, no, do plan de traballo da rede, se ven esta é unha asociación de concellos e o COS, como lle chamamos, o Consello de Organizacións Sociais, ten voz, pero non ten voto final. De todos os xeitos, se trata sempre de chegar a todo por consenso e por discusión suficiente como para que haxa acordo, non? entre os diferentes órganos. Tamén hai un pequeno grupo de entidades sociais colaboradoras que entendemos que non forman parte do Consello de Organizacións Sociais nin da Asamblea Xeral, pero que están interesadas en formar parte da rede. Esta Asamblea Xeral xúntase unha vez ao ano e aí tomanse as decisións máis trascendentales da rede, pero hai tamén unha reunión anual que lle chamamos a reunión técnica, onde o traballo que se vai avanzando durante o ano a través da Secretaría Técnica, pois, hai un momento para discutilo, para traballalo, pois con todas as entidades. A Secretaría Técnica, que reside actualmente na Fundación Entretantos, pois ten un pouco o rol de toda a operatividade diaria, non? Ademais de a xestión pois máis económica, documental e demais, pois é a que empurra un pouco os proxectos de investigación, a comunicación, a que articula os contidos que chegan das cidades para elaborar un relato común e facer incidencia política e tamén pois, buscar recursos, no? para a rede que actualmente se financia gracias á Fundación Daniel e Nina Caraso e tamén as cuotas das cidades. Un ámbito, como dice ao principio, moi importante e central, non casi diría, da rede de cidades é o que chamamos os espazos de intercambio. Despois tamén de moita discusión, de moita reflexión conxunta de cales eran as principais inquedanzas e necesidades das cidades que se achegaban á rede de cidades pola agroecoloxía, vimos que había como 3 liñas un pouco temáticas onde había necesidade de afondar, non? En diferentes temas. Unha era toda relativa á gobernanza e á participación, outra a que ten que ver coa labor de asesoría e acompañamento que se pode facer dende as cidades e outra vinculada máis ás redes logísticas e á distribución. Inicialmente, estes itinerarios de intercambio estaban funcionando como grupos de traballo e, pois aí vamos un pouco facendo este intercambio de experiencias, identificando necesidades comuns, tamén algunhas chaves de solucións, algunhas palancas de cambio, non? Para algunhas dos obstáculos que se topan recurrentemente, pero claro,
Tamén algo que temos visto co camiñar da rede é que, bueno, estás traballando con administracións locais, con persoal técnico que está ata arriba de traballo e que a disponibilidade para estar en 1000 reunións pois é limitada, non? Entón, claro, había xente que era como, joe, que me interesa mogollón todo o que estades falando de gobernanza e participación, os seminarios que se van facer nese ámbito, pero tamén pois, das redes logísticas e distribución. Entón, parecía que se estabas nun grupo de traballo, claro, xa non podías estar en outro a non ser que duplicases totalmente a túa dedicación. Entón, o que fixemos foi transformalo máis que en grupos de traballo en itinerarios de intercambio. Estos son as tres liñas temáticas principais e aí imos acollendo webinarios temáticos casi de forma mensual que tamén foron identificados no seu momento polas cidades como de interese e cada webinario ten un carácter particular, quero dicir, en xeral soen ser, bueno, son sempre no último martes de mes, son 2 horas e normalmente o que se traen son experiencias inspiradoras, interesantes ao redor do tema en cuestión e despois hai un debate, unha búsqueda pois como de chaves de forma conxunta e verse de aí xorde calquera interese en colaborar, cooperar ou facer algo como rede ou non, ou, bueno, o que se derive. Digo que ten a súa particularidade porque ás veces pois ten sido máis tipo obradoiro, máis como algo máis interno da rede, bueno, según as necesidades. Si o que buscamos sempre é que haxa unha implicación moi directa de algunha das entidades que forma parte da rede para que, a pesar de que a Secretaría Técnica se encargue un pouco de toda a organización, a convocatoria, bueno, de facilitar e demais, pois que a cabeza vaya coordinada pois con alguén da rede, non? Que se xa realmente unha resposta ás inquedanzas de membros da rede. Moitas veces, froito destes webinarios ou, non sei se isto, sigo, sí, o dos seminarios presenciais, os seminarios presenciais fanse 2 veces ao ano e a diferencia é que teñen unha entidade un pouco máis grande, agora co COVID non poden ser presenciais, e se hai como, bueno, hai tamén como un obxectivo un pouco máis de reflexión, máis profunda, de indagación, soe combinar esta parte máis de intercambio e de obradoiro, durar un día, 2 días, fanse visitas. Bueno, aquí soe haber unha das cidades ou dos pequenos municipios que acolle as xornadas bueno, é unha colaboración así moi estreita e onde tamén se busca un espazo de encontro, non? Entre as cidades. Moitas veces, pois, como dicía, xorde a inquedanza de darlle continuidade a un dos temas e xorden grupos de traballo, que está orientado a tareas, todo busca ser eminentemente práctico e bueno, eso, que si xorden tarefas, proxectos, cousas concretas, máis que sexan grupos de debate e reflexión, que por suposto acollen todo ese debate e reflexión, pero é máis para poder acadar ou alcanzar certos hitos como rede en canto ás temáticas. Aquí sí que se pide unha implicación directa das cidades, que haxa polo menos 3 cidades que se comprometen, que ten ese interese, queren xuntarse para seguir discutindo e que se sume quen queira. O sea, o que pretendemos non é tanto forzar os espazos, sino que esas necesidades que van xurdindo, bueno, ese desexo de seguir traballando en certos temas, en seguir aprendendo ou en elaborar propostas, darlle saída a algunhas das respostas que se van encontrando, pois que acompañadas, non? E facilitadas. Desculpa, Nuria, quedanche 2 minutiños. Horror, espera, a ver, creo que xa por aquí, perdón. Que non sei por que se me trabou isto, perdón.
Bueno, a este respecto, dicir que hai que temos... A ver, por que non vos vexo? A ver, sí, dicir que hai 3 grupos de traballo actualmente. Hai un de compra pública, outro de pequenos municipios e entidades supramunicipais, outro de saúde e dereito á alimentación, que fusionouse cun grupo de traballo específico que xurdiu a partir da crise do COVID, e despois elabora unha serie de campañas conxuntas. O ano pasado, este ano, adicada á saúde e dereito á alimentación, para o vindeiro ano será sobre clima, alimentación e natureza. Bueno, aquí apunto algunhas accións de incidencia política conxunta e, bueno, como vedes, están un pouco estas dous partes, non? De intercambio, de cooperación, de búsqueda de propostas conxuntas, bueno, de apoio e despois esta parte máis de incidencia. Bueno, isto así un resumo moi resumo, despois se queredes conto máis cousas ou preguntades o que queirades. Reitero o saúdo, digo que vou desenvolver un pouquiño o tema da identidade dos galegos, a identidade do país, en relación cos alimentos, con o sistema de alimentación característico, que foi cambiando, evoluindo, por suposto. Ben, naturalmente, pois, Galicia ten unhas sinais de identidade moi acentuados, moi característicos. Bueno, os nutricionistas, os expertos en nutrición falan de dieta atlántica porque deronse conta que o sistema de nutrición que domina en Galicia pois non é unha variante da dieta mediterránea, senón un xeito específico, peculiar, moi caracterizado de dieta. E, polo tanto, bueno, denominaron esta estructura alimentaria do país como dieta atlántica, que nos vincula co arco atlántico, paralelo ao Camiño de Santiago, polo menos dende Irlanda ata o Porto. Bueno, as notas características son a cocción como sistema culinario máis característico, cal é moi saudable, e o sitúa en contraste coa fritura máis propia da dieta mediterránea. Ben, a importancia do peixe, das verduras tradicionais, verduras que hoxe en día non son especialmente desexadas pola poboación, pero que en tempos foron moi consumidas. Bueno, Valentín Lamas Carvajal, por exemplo, en O tío Lamas da Portela, falaba de que os campesiños e a xente en Galicia eran vegetarianos ao seu pesar, porque era o que máis comía, non? Berza e outras cousas, pero moi pouco porco. Era un porquiño tiña que durar para todo un ano 6 membros dunha familia, dunha unidade familiar, e vacún ou outros animais pois nas festas do patrón, algunha gran ocasión, nada máis. Por lo tanto, iso foi moi importante, as verduras, as hortalizas foron importantes, aínda que non moi variadas, grandes, importantes en cantidade, pero un arco limitado de posibilidades que facía que a dieta fora bastante repetitiva, un pouco tediosa, baixo os parámetros actuais. Para a xente daquela bastaba con comer e ter o estómago, o andullo cheo para sentirse bastante contentos. E isto de que na variedade está o gusto é unha idea, unha concepción da dieta e da nutrición bastante actuais. Antes bastaba con comer, sobrevivir, e iso xa consumía as máis das forzas da xente. Ben, o propio de Galicia, o máis característico, hai no que considerar dun xeito dialéctico, dun xeito dinámico. Bueno, pois hai bastantes cousas que están en Galicia dende os tempos castrexos, aquela comida baseada sobre todo no asado e na recolección, e un pouco tamén na agricultura. Bueno, na medida en que tras do Neolítico existen
pois, un asentamento máis estable, bueno, e recursos nas que intervén a man do home e, por certo, da muller. Hoxe en día os antropólogos consideran que a intervención da muller é moito máis importante, máis relevante do que se pensaba. As mulleres non só recolectaban, eran importantes na agricultura, mesmo na gandeiría, e na preparación dos alimentos, na culinaria, en recoller madeira, etc. E isto era bastante máis relevante na ingesta humana que a actividade cinexética que protagonizaban os homes. Así que, bueno, as mulleres foron as grandes eclipsadas, ensombrecidas, tamén neste ámbito, amén da cuestión da elaboración dos alimentos. Toda a gastronomía galega é unha invención das cociñeiras, das mulleres que en modestos potes elaboraron unha serie de receitas, de produtos que hoxe en día, desde hai tempo, os galegos temos como característicos de Galicia e que nos causan bastante satisfacción, tanto que quedou bastante freada no noso país a penetración das dietas, das dirty food, das dietas basuras, dietas lixo, que entraron menos aquí que, por exemplo, no arco mediterráneo. Isto é porque os galegos están bastante apegados, a xente máis nova menos, pola publicidade, etc., pero en conxunto apegados a nosos sabores de infancia, a nosas características dietéticas peculiares e tradicionais, que, como digo, foron mudando e que foron estas mulleres cociñeiras ninguneadas as inventoras destas combinacións tan logradas como poden ser combinar o lacón cos grelos ou como pode ser o buscar esta fórmula tan minimalista e exitosa como é o polvo a feira, verdad? Simplemente pimentón, aceite, un poquinho de sal e o polvo fan pois unha das exquisiteces que caracterizan a identidade galega, porque creo que si en competencia coa tortilla de patacas o polvo, a feira, o polvo a galega, como chaman por aí fora, pois é unha dos pratos máis requeridos, máis desexados e valorados fora no conxunto da Península Ibérica. Bueno, non hai máis que ver as cartas dos restaurantes e das casas de comidas para decatarse da importancia. Aí por todas partes está o polvo a feira, polvo a galega, como característico de Galicia. E este foi unha creación das mulleres, das cociñeiras, que eran as únicas que cociñaban, porque os homes, en xeral, eran bastante renuentes a dedicarse a estas menesteres, moi renuentes. Hai bastantes relatos en que nos indican como os homens consideran humillante, indigno da súa condición, de poñerse a cociñar. Xo o facían cando carecían dunha muller que lles cociñara, ou non pudieran pagar a unha criada, a unha asistente. Na emigración, por exemplo, Les Tameis, unha novela testemunhal, revela como en Cuba un emigrante que traballaba na cociña por obriga, e cando chega a ese lugar outro veciño da súa aldea, e o ve cociñando e pide por favor que non diga na súa aldea que el se dedica a eses menesteres para non desacreditalo, porque eso era unha humillación. Eran case cociñaban. Cando o oficio se dignifica a partir da aparición dos chefs, cousa moi vencellada por un lado a aristocracia, que eran os que tiñan cociñeiros relevantes, distinguidos, especializados, e por outro a aparición dos restaurantes modernos, que é un invento da Revolución Francesa. A partir de 1789, moitos cociñeiros, os chefs, quedan en paro, porque a nobreza en Francia pasa por horas difíciles, e entón deciden montar restaurantes para dar satisfacción á nova clase social emerxente que era a burguesía. Así nace o restaurante contemporáneo e o oficio do chef ten un relieve distinto do que se cinguía antes aos castelos e ás vivendas nobres. Bueno, cando o oficio, polo tanto, adquire esa pátina de distinción, as mulleres quedan fora. Considérase que non son capaces, non teñen talento nin creatividade para dedicarse a isto, poden ser se acaso pinches ou servir a comida á clientela, pero non crear arte culinario. E para iso necesitase un cerebro masculino. Esa foi así, bueno, quedaron relegados en todas partes as mulleres a, como decía Arguiñano,
a facer de comer. Ese era o status que se les concedía ás cociñeiras, mulleres que facían de comer, non que cociñaban, non que dominaban a arte culinaria. Eso era un patrimonio exclusivo da mentalidade machista predominante dos homes, dos chefs. Agora estáse rompendo ese teito de cristal e esa discriminación, pero, bueno, ainda quedan tremendos vestixios e hai moi poucas mulleres ainda que teñan pois, un papel, unha consideración nese mundo tan marcadamente machista, aínda que, bueno, coa súa teimosía e a súa perseverancia van conseguindo pouco a pouco adentrarse neste ámbito. Ben, as mulleres, ademais, estaban tamén discriminadas noutros sensos, é dicir que falamos de identidade, pero hai que atender a cuestión de xénero. A identidade ten tamén este marcador. E, bueno, falase moi pouco, eu o comento en Servir era o pan do demo, na historia da Ida Cotián, falo de como as mulleres estaban discriminadas en todo, legalmente, etc. E este mito de que en Galicia hai matriarcado é un sinsentido en absoluto. Todo o sistema legal, xurídico, etc., as discriminaba, e na que había matrilinealidade, é dicir, que a afiliación se producía por liña femenina, no matrimonio iban vivir a domicilio dos pais dela, da muller casada, e continuaban por esa casa vivindo e perdurando a familia, a xenea, pero o poder e a propiedade económica fundamental a detentaban os homes. Bueno, non entraría agora na cuestión da mellora, que é un tema moi importante, pero que hai en algúns casos melloraban as mulleres no Ordoiro, pero iso non altera o feito esencial de que as mulleres estaban discriminadas, marginalizadas e que a sociedade era profundamente petrucial, non matriarcal. Eso é un mito por completo. E dentro desta discriminación, na dieta, hai que sinalar que, bueno, comían menos cantidade, cando o alimento era escaso, etc., pois os homes tiñan maiores dereitos a unha porción maior de alimento. Tamén os alimentos menos valorados, menos apreciados, por exemplo, as coas carnes, o peixe eran para os homes. As mulleres, non sabe por qué, sempre tiñan esta cousa sacrificial, imposta e autoasumida, de que elas tomaban a cabeza ao peixe, por exemplo, ou tamén o arroz, a parte queimada do arroz, de que non lles gustara, ou o que ninguén quería. Esta era outra das discriminacións, amén da máis habitual, que era a bebida, o viño. O viño é un produto moi valorado, o viño decidía se un grupo humano tiña unha certa calidade de vida ou non o tiña. O viño era un alimento, calorías baratas, o viño é o ánimo, o estímulo, a festa, o amor, a medicina, o viño medicinal e o viño quente con azúcar, o viño, en fin, era toda a medicina popular dos mediciñeiros ten como unha base importante o emprego do viño, fundamentalmente o tinto, que era o viño máis popular. E o viño era a calefacción interior, no frío que se pasaba, naquelas casas moi mal ailladas, o viño era que permitía que a xente mantivera unha certa calidade de vida térmica. Bueno, pois neste produto tan primordial para a calidade de vida, para a subsistencia, os homes acaparaban, sin dúbida, a maior parte. E as mulleres, unha relación moi inferior. Ou eran abstemias, estaba moi ben visto e era decoroso que as mulleres non beberan, foran abstemias, en tanto que un home que o fora abstemio era considerado como un home minguado, un home insuficiente, dicíase que o que non fuma nen bebe viño, o demo o leva por outro camiño. Esa era a visión dun home que non bebera viño. En cambio, unha muller que non bebera era unha muller decorosa, con milfó, verdad, unha muller correcta, aceptable, etc. Bueno, xa non digamos que as bebidas fortes. Esas eran un atributo primordialmente masculino. As mulleres, se acaso, algo de anís, bebidas doces, fundamentalmente. Hai que falar aquí tamén do risolio, que sí que é un produto verdadeiramente xenuíno do país, auténtico, no sentido de que
nas festas, nas romaxes, o que a xente bebía era risóleo. Esa era a bebida que estaba en Valle Inclán, en Rosalía de Castro, e na mentalidade da época. Era un aguardente que tiña pois, ervas, azúcar e outros elementos. E, bueno, isto era moi característico, tomado con rosquillas, en canta ocasión de sociabilidade se producira no mundo rural galego, no mundo dominante do país, o risóleo, que era un produto a rescatar en ese sentido, non inventar licores do toxo, que tamén pode ser unha opción, sino rescatar ese tradicional risóleo da autoctonía galega. Ben, quizá a identidade do país está asociada a certos produtos, por exemplo, os grelos, non? Falase o telón do grelo, diría que é un alimento moi peculiar, con este grado de acidez que ten, que, bueno, non é grato para todos os padales. En Galicia, en cambio, gusta moito, bueno, a verdura estupenda en todos os sentidos, pero esa combinación, ademais, con certas carnes, etc., pois acrisolouse, consolidouse como algo específico, algo moi característico do país galego. De feito, os emigrantes galegos en todo o mundo intentaron sempre conseguir grelos, como tamén unto, para que o caldo lle soubera ao caldo típico da súa aldea. Bueno, en Argentina, en Cuba, en Alicante, en Valencia, a xente se esforzaba en cultivar grelos para poder ter esta comida da alma, este soul food, ¿verdad? Tan esencial para a condición humana. Bueno, os que estaban en Nova York, por certo, en no barrio de Queens, onde estaban moitos galegos, o tiñan máis doado porque ali había de todo, tamén grelos, cultivábanse en Manhattan. Bueno, hai outras verduras tamén moi características, certas receitas, aparte do marisco, e os viños, quizáis o máis característico do país, máis identitario, foi sempre o viño do Ribeiro. Bueno, Rosalía, por exemplo, o explica moi ben cando di que o viño interesante, o viño valioso, era o Ribeiro. E outros, por exemplo, o da Ulla, Rosalía decía que era solo para meter bulla. Era un viño inferior en calidad e todos os demais, non? Hai que decir que neste tempo a enoloxía estaba en mantillas, a profesión de enólogo ten entre nós 30 anos, e a xente facía o viño como mellor podía. Considerábase que o proceso da fermentación, que non se conoceu ben hasta finais do século XIX, era unha especie de cocción, como no bandullo. Cocían os alimentos cocían, como nunha pota, os alimentos no bandullo e o viño fervía, cocía tamén no proceso, pero non se coñecía pois, químicamente ese proceso tan peculiar que é a fermentación. E, bueno, ignorábase todo, e a xente pois, facía o viño como mellor podía e sabía, e era un viño, pois, bueno, moi imperfecto case sempre, que se estragaba ao chegar ao verán, que viaxaba moi mal, non se exportaba, máis que con dificultade, e a veces se encabezaba con aguardente para que continuase. Non? Este viño, así todo, era o viño que caracterizaba a Galicia, o viño do Ribeiro, e ven marcando a identidade galega dende a Idade Media, nada menos. Que é un viño, un gran prestixio fora de Galicia en eses tempos. Hugues de Lemps, o xeógrafo francés, bordelés, nunha memorable historia dos viños en Galicia, ainda sin traducir ao galego, cando hai tantos libros prescindibles traducidos ao galego, este ainda non está. Unha pena, e a ver se alguén remedia este erro. Comentaba Hugues de Lemps que, bueno, de media, este viño chegaba a Gran Bretaña, a Holanda, toda a cornisa cantábrica e a outros puntos de Europa, incluída Italia, onde o licenciado Vidriera o menciona, o viño de Ribadavia, nesta novela. Bueno, temos, quizáis, o viño que fai de buque insignia da identidade do país, o que representa a Galicia fora. Era un viño de excelente calidade, tanto que os ingleses, que sabían degustar, destacaron algúns comerciantes en Pontevedra, cando este era un porto navegable, e en Ribadavia, dende logo, para garantir a calidade do viño, o branco, que era o que se exportaba a Inglaterra. O tinto era máis ben popular, foi o que dominou despois no Ribeiro cando marcharon os ingleses, por razóns tamén que ten que ver co protestantismo e o rexeitamento dos bispos galegos a esta heterodoxia.
Bueno, os propios ingleses trataron de manter a calidade ese ello, branco, que era un viño excelente e prestixioso, e o tinto, en cambio, era máis popular, pero ambos os dous eran, tinto e branco, eran o Ribeiro. Era o viño que os emigrantes procuraban ter, por exemplo, para o Nadal, para poder recordar a terra, ou nunha romería. Incluso hai pues, casas de importación e tendas que se ocupan dese comercio, dende Galicia e dende os países de América, porque era a quinta esencia da terra. Tomar o Ribeiro, Galicia era o viño do Ribeiro. Bueno, como a viticultura ribeirana quedou un pouco estancada, a raíz, sobre todo, dos andazos do idiom e outros, non? Pois, a fins do século XIX, comezos do XX, pois, bueno, introducíronse variantes de vitis foráneas, máis productivas, e con soporte comportador americano, que era, por exemplo, resistente a filoxera, pero que, pois, por exemplo, Jerez Palomino e outras eran moi productivas, pero non tiñen nada que ver coas nosas caíños, treixaduras, godellos de toda a vida. Entón, perdoa, Xavier, 2 minutiños, vale, para rematar. De acordo. Bueno, entón, aí houve un retroceso da viticultura tradicional, identitaria galega, en aras da productividade e en aras da globalización, daquela proto-globalización. Bueno, dende hai pois pouco tempo, o Ribeiro está vendo tamén unha gran transformación enolóxica e está conseguindo pois, unhos excelentes caldos. Pero houve unha época, hai 40, 50 anos, en que a situación ribeirana era moi menguada. E neste momento, pois foi o albariño o viño que pasou a alcanzar a primacía e a ser representativo, digamos, identitario de Galicia. Bueno, pues cando Vázquez Montalbán, por exemplo, por medio do personaxe Pepe Carballo, quere evocar pues, todas as súas lembranzas nas súas obras, ou Juan Goitisolo tamén, por exemplo, ¿no? Pues falan, en referencia a Galicia, falan do albariño. O albariño como representativo de Galicia e, bueno, de alguma maneira sustituiu neste carácter identitario ao tradicional ribeiro. Hoxe en día o ribeiro, como digo, tamén está recuperando parte das posicións perdidas. E hai que mencionar o viño tostado, que é unhas maravillas que temos en Galicia, que se cultiva, está documentado no século XVII, pero é moi probablemente medieval, que fan colleiteiros, con uvas de treixadura, por pacificación, sin engadirlle alcohol. É dicir, temos un viño doce que alcanza os 15 graus, que ten unha calidade en ese sentido similar ao viño de Oporto, ou Málaga, ou Xerez, pero a ventaxa de que é un viño natural, consigue este grado alcohólico, esa forza, esa gracia, simplemente por pacificación natural e logo prensado. En tanto que estes outros viños, o Xerez, etc., son viños que necesitan un reforzo alcohólico suplementario para alcanzar tal gradación. É dicir, que o viño galego é bastante máis natural, é un dos viños mellores de Europa, o tostado galego, o tostado do Ribeiro e de outras partes tamén facía ese tostado pois da Ribeira Sacra e no sur de Galicia tamén, e que era, bueno, realmente un tesouro líquido que temos en Galicia que os propios galegos descoñecen. Eu veño de publicar un libro agora que se chama así, Tostado, o viño nobre de Galicia, porque era o viño dos pazos, pero o viño tamén dos colleiteiros que tiñan un certo nivel, e era o viño de celebración. Ir no Nadal, o viño o gran viño, non había champán, que se utilizaba para festexar, era o tostado. Era o noso gran viño do Ribeiro e que, bueno, algo había que facer pola súa recuperación, que xa veñen emprendendo 4 adegas importantes neste momento. Estivo a piques de desaparecer, non estivemos moi lonxe de que se perdera unha das producións máis simbólicas, máis valiosas, máis estimables, equiparable a Tokay húngaro e ao Sauternes francés, quedou Galicia tradicionalmente. Bueno,
esta é unha aposta a prol deste maravilloso viño doce tostado, que é un tesouro que temos os galegos, que ademais empata con esta mentalidade actual do natural, do viño do país, do autóctono, con personalidade, con singularidade, con xeito e capacidade maravillosa. Este é un viño que temos e que os galegos debemos promover e dar a coñecer fora, porque é inconcebible que nos pase algo así como cos cancioneiros medievais. Eses cancioneiros perdéronse en Galicia. Os recuperamos moi tardíamente, só gracias aos cancioneiros que se conservaron en Italia, na Vaticana, na Biblioteca Vaticana ou en Lisboa. Os galegos perdemos as cantigas medievais, de amor, de escarnio, etc. Pois, por pouco, perdemos tamén o viño tostado, que é unha das grandes maravillas do país. Que isto cambie e que, bueno, a nosa apego á identidade no mellor sentido, a máis valiosa e estimable, sexa unha realidade. Nada máis. Entonces, contestando a pregunta que me fan, primeiro habería que aclarar se, digamos, o déficit se refire á produción comercializada ou á produción total, porque é diferente. Non? Se se refire á produción total, porque aí na produción total hai que incluir tamén a produción para autoconsumo e outra que non se comercializa, digamos, por os cánones habituales. Entón, na produción total, no conxunto existe suficiente superficie agraria, pero está, digamos, desequilibrada. Mentras que as producións de forraxes, prados, pasteiros, as que están destinadas a alimentación do gando herbívoro, teñen como mínimo 400.000 hectáreas máis das que serían estritamente necesarias para alimentar os animais que cubran toda a demanda de carne de leite que existe en Galicia. A ver, espera, que teño que iniciar o meu vídeo. Vale, entonces, digo que como mínimo hai 400.000 hectáreas a maiores e poden chegar a mellor a 600.000 hectáreas máis das que serían estritamente necesarias para alimentar os animais que cubran toda a demanda de carne de leite que existe en Galicia. As deficitarias, fundamentalmente os cereais grano. Aí se necesitarían, eu calculo, unhas 20.000 hectáreas máis das que ocupan actualmente. E tamén as froiteiras. Tamén eu calculo que serían unhas 5.000 hectáreas máis. Fundamentalmente esas dúas. Pode haber un pequeniño déficit en algunha outra que agora non me ven a memoria, pero fundamentalmente son os cereais grano e as froiteiras. E refírome ás froiteiras que se poden producir en Galicia, claro. O déficit de cítricos que sí se poden producir, pero, bueno, é moito maior, non? Maior que esas hectáreas. E en canto á produción comercializada, xa remato, a parte destas, das cereais granas froiteiras, por exemplo, as leitugas. As leitugas comercializadas non chegan, só chegan para satisfacer o 60% aproximadamente da demanda delas que existe en Galicia. E tamén as mazás, que estarían tamén nesa porcentaxe aproximadamente, a mazá comercializada, non a mazá producida totalmente, que todo o mundo pode comprobar como se perde moitas veces nas leiras e nas hortas, nos suelos, no chan. E non sei se contestei. Creo que sí. Non sei, bueno, lembrarvos as participantes que tedes o chat para facer as preguntas, para trasladar as poñentes. Aí abaixo onde están todos os botóns hai un botón de chat. Dache as grazas, Sergio Carreira.
Bueno, se alguén quere facer unha pregunta máis, mentras tanto vamos para Nuria, comentaches que as cidades tiñan unha cota para participar na rede e, bueno, a dúbida era se esta cota era unha cota fixa ou se iba en función de algún parámetro ou como se establecía a cota. É unha cota así en función da poboación, do tamaño da cidade. É dicir, non son cotas moi altas para os presupostos anuais, van en función do tamaño da entidade local. Entón hai dende, non sei, son 200 ou 500 euros ata entidades supramunicipais que agora deben de estar, deputacións e tal, que deben de estar entre, pues agora mesmo non o sei, pero varios miles de euros. Pero bueno, quero dicir, son cantidades establecidas, pois eso, para poder garantir unha sostibilidade mínima do traballo da rede, pero bueno, en función eso un pouco da capacidade de cada entidade. Quedou aquí colgada unha pregunta para Nuria de que como vestía a participación galega na rede de cidades pola agroecoloxía e o seu futuro potencial. Pois a participación galega vexo, o sea, é un reto todavía porque adheridas todavía non hai ningunha entidade galega. Sí que no seu momento houve así varios contactos e demais, pero bueno, co cambio de gobernos e tal no 2018, 19, dos cambios locais, pois bueno, se notou que os contactos que tiñamos, pois claro, refacer moitos contactos e demais. Se hai un par de entidades como o Concello de Allariz e como a Reserva da Biosfera de Mariñas Coruñesas que están achegadas á rede, que teñen participado nalgúns dos seminarios. Bueno, eu creo que hai que hai cousas que se están facendo aquí que son realmente interesantes e que deberían formar parte da rede, porque poderían ter un papel relevante. Por exemplo, o traballo que se está facendo na Reserva da Biosfera de Mariñas Coruñesas, que ademais integra varios concellos, a estrategia alimentaria que ten, toda a organización de compra pública, de comedores escolares, a articulación que se está facendo coas produtoras, tamén as actividades de transformación e demais, pois cando teño participado nalgún dos espazos, pois resulta de moitísimo interese, moi ilustrativa e ademais creo que poden ensinar moito e que se poden incorporar cousas de outros territorios, non? Nos que, por exemplo, xustamente hai un par de semanas tivemos un webinario sobre parques agrarios, non? Con espazo agroecolóxico. Bueno, pois, sabendo que ali se está intentando articular algo, planificar e demais, pois, eu creo que sempre facer forza e fortalecer as estrategias locais, que tamén é outro dos obxectivos da rede, o sea, é tamén que as propias políticas locais, as estrategias, as accións que se están desenvolvendo, pois se visibilicen e se reforcen. Despois o Concello de Allariz xa o coñecedes todo, pois a trayectoria que ten, non? En todas as súas os seus proxectos e os programas que ven facendo para o apoio tanto na produción como na comercialización, como eso, na compra pública e demais. Entón tamén teñen participado en varios espazos e están próximos á rede, pero non están todavía formalmente adheridos. E creo que de aí que hai outras experiencias e que bueno, nos imos paso a paso, non? Pero creo que que todavía un reto da rede, non? Que Galicia estea presente. Ademais, a mí xa persoalmente me gustaría moito, non? Dame moita mágoa, porque ao final, bueno, pois é como riqueza e potencial que hai aí por explotar.
Moitas gracias, Nuria. Tamén outra pregunta para ti. Si a través da rede de cidades pola agroecoloxía, si se establece algún tipo de sinerxia en canto a que, bueno, unha das cuestións de forzar a agroecoloxía e o relevo xeracional no mundo rural é tamén ter terra para traballar e ter unha vivenda na que estar. Se de alguma maneira facilitades ou se facilita iso, bolsas de terras, de vivenda, obradores compartidos ou No, experiencias. non, nos o que traballamos, bueno, eso, como decimos, un pouco fortalecendo as estrategias locais, entón sí que hai moitas das entidades membro que fan este tipo de traballos. E o que nos éramos un pouco sinerxias entre estas entidades para que poidan fortalecer os seus propios programas. Pero non, a rede en sí mesma non é articuladora deste tipo de cuestións. Temos aberto moitos espazos vinculados tanto a bancos de terras, a acompañamento ao emprendemento, ao relevo xeracional, aos espacios tes agrarios, que agora mesmo en Cataluña pois, se está articulando así dun xeito pois, bastante forte. Aí estamos, por exemplo, a Fundación Entre Tantos acompañando bueno, a capacitación, ¿no? de formar unha rede pola selección, polo relevo xeracional. E non, é máis este facilitar a articulación, o fortalecemento mutuo. Hai algunha entidade que ás veces pois inicia algún tipo de proxecto de cooperación con outra entidade ou se presentan proxectos en conxunto, tense presentado proxectos europeos e bueno, tampouco levamos tanto tempo de vida, non? Pero nese sentido sí que temos feito cousas ou tentos de facer cousas, pero a rede en sí mesma non é facilitadora do proceso en sí. Perdón. Vale, pois moi ben. Parece que non hai aí ninguna pregunta máis. Bueno, animamos o público a que se ten algunha preguntiña que aproveite aí para facelo. E tamén aí a Nuria, Xavier e a Calín se queren aí comentar algunha cousiña máis, que todavía temos aí un tempiño para facelo. Mentras a xente pensa se fai preguntas ou non, eu si, como foi moi rápido, quería aclarar unhas cousas por se non quedaron claras. O que eu quería defender na minha intervención, a tesis que quería defender eran dúas. Primeiro, que en Galicia temos suficiente superficie agraria para cubrir as nosas propias necesidades, pero que está desequilibrada. E está desequilibrada porque temos casi toda a superficie agraria en función do exterior. É dicir, en función de cubrir as necesidades do exterior de Galicia. É dicir, a través dos monocultivos exportadores, daí o exceso tan grande digamos, de superficie de forraxes, prados, pasteiros, que acabei que din antes, porque está en función de alimentar as vacas para que sexan as suministradoras de leite para todo o Estado español. A fin e ao cabo, como dice David Soto nos seus traballos, os agroecosistemas galegos non teñen unha dinámica propia destinada a satisfacer as necesidades deste país, senón que a súa función principal é a de ser os suministradores de produtos forestais e gandeiros para o Estado español. Esa sería unha tesis, que hai suficiente superficie agraria pero desequilibrada e habería que facer reorientacións probablemente, e a outra que a nosa estrutura territorial ten vantaxes e inconvenientes, igual que o minifundio. Tamén xa é tempo de que empecemos a
a valorar os aspectos positivos que ten o minifundio galego, que son moitos, eu diría casi incluso máis que os negativos. Pero a estrutura territorial, que tamén ten moitos inconvenientes, a dispersión e tal e cual, tamén ten algunhas vantaxes. E unha delas é que ofrece unhas grandes posibilidades para conseguir o autoabastecemento a través do comercio de proximidade. E non sei se quedaron claras esas dúas ideas, pero que é o que quería decir. Hai outra pregunta para ti, Xoan Carlos, que pregunta, Xoan González pregunta se o vino en Galiza é deficitario. Sí, se non me falla a memoria, sí é deficitario. Sí. Cando falamos de produtos gandeiros, en realidad estamos falando fundamentalmente de vacuno, sobre todo de leite, tamén de carne, pero o ovino caprino é deficitario. É deficitario tanto para a produción de carne, tanto para a carne como para a leite, claro. Ahora non sei en canto, ahora mesmo non teño aquí os datos, de memoria non sei, pero se non me falla a memoria, sí que é deficitario. Bueno, hai aquí unha especie de reflexión tamén para Xavier Castro, que din que, bueno, un pouco a homoxenización de cultivos e de prácticas agrarias, a parte da perda de cultura labrega, se supón tamén unha perda gastronómica e se esa perda gastronómica podería tamén acarrear problemas para a nosa saúde no que respecta á alimentación por vivir onde vivimos. Bueno, en fin, todo que conleva pois, en fin, o cambio do paradigma alimentario galego tradicional, que é o que se consolida a finais do século XIX, cando se difunde a pataca, por exemplo, despois de que no século XVII se introducía o millo, son as dúas grandes revolucións, e que dan lugar ao que tendemos hoxe como gastronomía típica do país e a comunidade galega. Bueno, pois claro, cada vez que entran novos ítems, novos produtos, novas fórmulas, bueno, esta se reactualiza para ben ou para regular, depende. Na medida en que estes produtos ou estas fórmulas se encardinan no humus da cultura alimentaria do país, pois, bueno, poden enriquecer esta e seren asumidos productivamente. En cambio, se provocan a sustitución, o esquecemento, o reemplazo, pois ao mellor son perxudiciais para esa estrutura identitaria da culinaria e da gastronomía do país. En particular, cando son pertencentes a dietas non sanas, non saudables, que son moitas delas, ou alimentos procesados, ou alimentos, pois, en fin, que teñen tratamentos moi agresivos, químicos ou de abonos, ou etcétera, sistémicos. Todo isto é nocivo. En fin, que hai un problema tamén de obesidade importante no país, en particular na xente nova, de obesidade infantil, e que ten moito que ver coa introducción de alimentos, pois, en fin, que non son os característicos da identidade galega, e, bueno, por parte das autoridades que rixen estas cuestións de importación, exportación, de fomento, por exemplo, dos comedores escolares, de atención aos comedores escolares, e en fin, de aconsellar e promocionar, sí que sería recomendable que houbera unha política tamén, dietética, digamos, e que é urxente no terreo especialmente das escolas, que están infestadas de grasas poliinsaturados, digamos, de bollería industrial, etc., e que promover a froita, por exemplo. Iso se está facendo moi pouco en Galicia, moito máis noutros lugares. Hai unha desidia institucional a este respecto considerable e non hai unha política alimentaria seria. Tampouco na Axencia Galega de Calidade, bueno, o control da calidade dos produtos galegos de calidade, pois deixa bastante que desexar, non se controlan ben as garantías de diversos produtos agropecuarios e de outro tipo
que deberán estar moito máis controlados e garantidos para o consumidor. En fin, que queda moito por facer realmente e que, bueno, se nota en que temos pois, unha sensibilidade escasa por parte dos dirixentes do país en este momento con respecto á identidade en todos os ámbitos, dende o galego, que está bastante relegado, ata a cultura e, como non, a agricultura e a cultura alimentaria. Todas estas culturas e expresións da identidade do país están bastante relegadas e deterioradas por falla de unha adecuada atención máis consciente, máis protectora das sinais de identidade e dos valores máis democráticos, máis unidos aos intereses colectivos da saúde pública, por exemplo, dos nenos e toda a población. Moitas gracias, Xavier. Hai unha reflexión aquí tamén no chat creo que vai para Xoan Carlos, que di que cando se fala do vacún de carne de leite Galiza é sedentaria porque é unha produción intensiva dependendo de hectáreas de soia e millo que venen de Latinoamérica. E a pregunta é, se produciremos en base ao pasto, non sería necesario recuperar máis terras? Bueno, a reflexión é moi atinada. É dicir que nós estamos en Galicia producindo moito leite en base a, decimos, non en base non en función da base territorial que temos aquí dentro do país, sino en función da base territorial que existe en Brasil, Estados Unidos ou onde sea. Efectivamente, si deixáramos de importar e digamos, producíramos só en base ao que somos capaces de cultivar aquí, eu creo que habería que diminuiría claramente a produción e eu creo que aí perderíamos un pouco, supoño, a nosa función exportadora, porque entendo que lle daríamos prioridade a suministrar a xente galega. Eu teño na cabeza que só consumimos en Galicia o 20% do leite que producimos, por exemplo. O 80% está destinado a cubrir as necesidades de outras partes. Por lo tanto, digamos, para o autoabastecemento de Galicia, estritamente para eso, eu creo que non hai problema en extensificar. O que sí creo é que non hai moita base territorial disponible nas condicións que quere a xente que se dedica á produción de leite. Por lo tanto, eu creo que tamén probablemente habería que, por suposto, diminuir a carga gandeira e, por suposto, probablemente diminuir o número de animales, porque é un problema, é un problema non só do sistema productivo moi intensivo que é, pero tamén do número de animales que temos, que son moitos. Entonces, probablemente habería que diminuir as dúas cousas e iso implicaría diminuir a produción. E para abordar eso, desde logo, hai que prever como facer que as explotacións que diminúan a súa produción ou se vexan obrigadas a diminuíla, sigan mantendo a súa viabilidade. Aí a intervención da administración é fundamental. Pero eu creo que, digamos, se facemos unha extensificación, a parte hai que, penso, é inevitable diminuir o número de animais. Ou diminuir o número de animais ou diminuir a productividade por animal, que tamén pode ser.
E non sei que iba a dicir máis. Non sei. Aclarar que además ten que ver co que acaba de decir Xavier ahora, que os balances entre a produción e o consumo hai que actualizalos permanentemente, porque o consumo, digamos, os hábitos de consumo poden variar co tempo, ou poden ser forzados a variar co tempo. Por lo tanto, ese balance a que eu me referín é algo que habería que actualizar permanentemente e se pensara nunha política agraria habería que prever tamén se eses hábitos de consumo van cambiar. Moitas gracias, Juan Carlos. Bueno, fixo tamén aquí Xoan outra reflexión que era que ademais que estes sistemas de produción basados na terra, non? Que producirían produtos gandeiros que tiveran un efecto positivo no clima. Entón, tamén entendo que dando un punto de vista de tanto de soberanía alimentaria como de cambio climático ou de conservación ambiental, que bueno, coincido plenamente contigo de que igual hai que reducir o número de animais, sí. En Nuria, sí. Nada, era simplemente convidarvos, non sei se coñecedes, na páxina da plataforma de apoio á gandeiría extensiva e o pastoralismo hai varios documentos, a páxina web ganaderiaextensiva.org, hai varios documentos vinculados tanto a iso bueno, ao posicionamento da plataforma en relación á PAC, non solamente en canto á elexibilidade de pastos e demais, senón tamén a vinculación da gandeiría extensiva e o cambio climático, as contribucións, bueno, hai unha visión un pouco máis profunda, a identificación tamén de algúns estudios e demais que bueno, creo que poden ser de interese e ilustrar un pouco isto que estáis comentando. Mira, podo aclarar unha cousa. É dicir, unha das características diferenciais de Galicia é que, curiosamente, a carga gandeira das grandes explotacións é máis grande, é dicir, das que teñen máis base territorial, a carga gandeira é maior que a das explotacións con menos base territorial. E é unha curiosidade moi e un aspecto diferencial de Galicia respecto do, digamos, de outras zonas no que se refire a extensificación ou pastoreo. Moi ben, Juan Carlos, moitas gracias pola aclaración. Non sei se hai algunha pregunta máis. Aquí no chat non hai ningunha. Entón, bueno, doulle paso a Dora. Vale, pois moi ben, pois... Hai unha... Dalle, Andrés. Perdón. Sobre o tema da viabilidade das explotacións nun modelo rexenerativo, os custes redúcese e aumenta a calidade de vida. No noso caso, que temos unha gandeiría de ovino, con este tipo de pastoreo, aumentamos a carga gandeira por hectárea, así como no tema do leite ou noutra produción gandeira, para mí é interesante mirar a productividade por hectárea e non por unidade animal. Totalmente de acordo con iso. E, además, había, aparte que estou totalmente de acordo, engadir algo máis, insisto, non para retrucar, senón para aclarar. Además, ese tipo de pastoreo implica recuperar de alguma maneira as funcións tradicionais do monte, é dicir, que significaría utilizar para ese tipo de animales os pasteiros de montaña, os pasteiros combinados con mato e demais, que hoxe en día eu creo que ni siquiera se consideran dentro do que se chama superficie agrícola utilizada. Nin utilizable nin elixible para os pagos da PAC. Entón, quedan relegados a monte.
raso. Exactamente, a monte. Entón, ahora sí, Dora, perdón. Vale, pues moi ben. Pois nada, simplemente aí como despedida dar as grazas ás poñentes polo seu tempo e polo seu traballo e a súa exposición, as persoas que se inscribiron e as que están aquí asistindo aí neste chat, o SLG por promover espazos de reflexión e debate, e bueno, tamén as compas, ¿no? que axudaron aí a soster o espazo, a Andrés e a Quique. E nada, contarvos aí que a cuarta pílula vai a ser o mércores que ven, o mércores 16, que vai a ser terceiro apoio mutuo nunha sociedade de redes. Vamos a ter con nos nesa pílula a Kilian Marc Pisquerti Pérez, educador social e investigador, a Belén Fervenza, bióloga, produtora de horta e responsable do sector de horta, froita e flor do SLG, a un membro de Pona Terra e a outro da Sabia, que é a moeda social aí que está collendo pulo na Galiza. Vos invito ás que estades aí agora asistindo á terceira pílula que vos inscribades para a cuarta, porque vai a ser moi interesante aí o debate de como tecer o apoio mutuo. Nada máis, moitas gracias a todas e unha aperta moi grande.